No mes de novembro e en evolución anual, en Galicia baixa o paro, crece a contratación indefinida e crece a contratación a xornada completa. Como decíamos, os datos deste mes de novembro do ano 2018, en comparación co ano pasado, hai un descenso do paro dun 8,98%. Por tanto, 16.806 persoas abandonaron o paro. Trátase da segunda, somos a segunda comunidade autónoma na que máis baixa o paro. Estamos en niveis do ano 2007. Por outra banda, é importante salientar que medran as afiliacións. Superamos o millón de afiliacións en evolución anual e o incremento é de un 2,09%. Por lo que respecta a este conocimiento dos datos do paro en comparación co ano pasado, é importante destacar, como decíamos, que medra a contratación en xeral, un 5,5%, pero que é importante que medra a contratación indefinida e que medra a contratación a xornada completa. Estos dos aspectos son verdadeiramente importantes para falar sempre de mellora da calidade do emprego. Con respecto aos colectivos prioritarios para a Xunta de Galicia, tamén con respecto ao ano pasado, hai un descenso importante no caso de menores de 30 anos, preto dun 12% de descenso, tamén para no colectivo de baixa no colectivo de parados de longa duración e tamén baixa no colectivo de mulleres. Por outra banda, hai un descenso do paro tamén en relación con as 4 provincias e nas 7 cidades galegas. Perdón, hai un descenso tamén nos distintos sectores económicos. Se facemos unha análisis en comparación con o mes pasado, o paro aumenta en 625 persoas, pero é o segundo menor incremento nun mes de novembro dende toda a serie histórica. É importante destacar que, aínda que o paro medra, como indicábamos, un pequeno incremento, hai un descenso en comparación con o mes pasado no sector industrial e tamén un descenso no colectivo de mulleres e de xeito especial no caso das mulleres mozas. Por tanto, todos estes parámetros indican e constatan que Galicia conta con unha estabilidade que se va traducindo como en recuperación económica, por tanto, está constatándose que estamos a falar en Galicia de máis emprego e tamén de mellores empregos. Pero é importante que non é suficiente, temos que seguir impulsando as políticas activas, temos que seguir impulsando instrumentos que contribuyan a esa mellora de emprego. Por nosa banda, no ano 2019 incrementaremos os orzamentos nun 7% para contribuir á mellora da empregabilidade das persoas desempregadas e tamén para contribuir á mellora da empregabilidade das persoas ocupadas.